Hoy inicio o finales del final, si no te puedo para la sentir de actividad.
Bo día. Escoítase. Pois, como decía, queda a delegación en don Daniel Rei López, ademais das delegacións efectuadas na referida resolucións da alcaldía, área de tenencia da alcaldía, coordinación de urbanismo, vías e obras, servizos públicos, parques e servizos sociais, saúde e igualdade. E tamén a documentación que teñen o seu poder constan os servizos e as áreas que quedan delegadas. Por outra banda, delegar entón José Manuel Morgade Méndez, ademais das delegacións efectuadas anteriores resolucións da alcaldía, área de segunda tenencia da alcaldía e educación e comercio, cultura e participación digital. Bueno, en relación, quero remarcar iso, en relación ás delegacións anteriores, precisas que non levan a asistencia permanente como anteriormente o alcalde nas servicios das atribucións que correspondan que teñen que ver coas actividades que desenvolven as distintas áreas que anteriormente se referenciaron. Pois ben, todo iso, como vostedes saben, hai outras dúas resolucións da alcaldía que indican que vistas as renuncias presentadas polas concelleras dona Victoria Moreto Macorno, dona Margarita Pérez Fernández, son as actividades que están aquí, esa era dona Victoria Moreto, dona Margarita Pérez Fernández, no seu cargo como gerente da alcaldía, con efectos da renuncia, e nomear a dona Daniel Rei López, primeiro gerente da alcaldía deste concello de Rodanxe, a dona José Manuel Morgade Méndez, como segundo gerente da alcaldía. Bueno, despois da segunda fundamento de a constitución da Xunta de Goberno, que por lo tanto as persoas que estas renuncias anteriores formarán parte da Xunta de Goberno son don Rei López, probablemente e eu mesmo. A partir deste momento, ustedes xa lles indiquei que teñen que falar para agora de que va o cero. Perdón. Hola, bo día. Da casa. Vamos a ver, hai dúas cuestións de orde que sí que nos gustaría que quedaran de conta, e non son outras que hai unha verba. E logo tamén a designación dos órganos colexiados aí, as áreas estaban moi perdidas. Neste caso, incluirá os informes da secretaria de primeira da Concello, por porque son activas, asistentes, que cada grupo, evidentemente, debe seguir a función. O socialista terá que designar quienes son os temas activos, es que é certo que a vocero do grupo socialista era da Moreno. Seguirán, pero bueno, a decisión que ten. Outra cousa é a composición do que son as comisións informativas, o que de feito cambia o número de concelleiros de cada grupo. Será que para o momento o señor secretario. Os órganos colexiados, cada quen nomeará o seu voceiro ou voceira, os órganos colexiados, no momento estaba un político que certa proporcionalidade que haxa agora mesmo. O goberno dos órganos colexiados tamén está pivotando en ese ámbito habrá sobre a marcha iremos vendo como se vai andando notificando, pero bueno, analizaremos os órganos colexiados que se trata para ir explicar o goberno. A partir de ese momento, a proposición de orden, poden tomar vostedes a palabra. Don Ramón, tería 5 minutos seguro. Eu solicitaría, ou nós solicitaríamos, dentro do objetivo de señal Partido Galego, que se nos dea 8 minutos na primeira intervención, dado a trascendencia deste pleno, e que se nos acaba de comunicar oficialmente, non pola prensa, señor do goberno, que eran máis de 3 persoas,
17 concelleiros que ten Barbadás, a trascendencia do pleno, e máis os habitantes que ten Barbadás que merecen que como mínimo os grupos da oposición teñamos 8 minutos na primeira intervención e 4 na segunda. Eu vou a ser flexible, Eu pero digo que penso que debe ser flexible, vou a ser flexible, pero tampouco sin cederse, máis tarde, vou andar botando os campos tampouco. Sí, teroso, pero sí que debemos decirnos a que todos en todas nos vimos a votación de datos a favor. Insisto, flexibilidade. moitas veces. Ben, vamos a manifestar o que mandamos en nota de prensa aos medios, pero para que quede constancia pública na acta deste pleno. Primeiro, a nosa condena e rexeitamento a calquera tipo de acoso sexual ou laboral, o noso total apoio ás vítimas que estes feitos se poñan en conocemento da Administración de Xustiza para que todas as partes se poidan defender e se produza unha sentencia judicial. En segundo lugar, lamentar os sucesos acaecidos dentro do grupo de goberno que provocaron a dimisión de 5 concelleiras do PSOE e as informacións que iban saindo na prensa en relación aos movimentos de algúns partidos que suscitan na veciñanza unha sensación de mercadeo cos resultados que as urnas decidiron no seu día, relegando os problemas reais e básicos do municipio a un segundo plano. Terceiro, o noso grupo agora acaba de coñecer os apoios dos que conta o goberno, e máis que o señor alcalde non dimite, polo que pedimos esta convocatoria de pleno extraordinario que o alcalde tivo ben a convocar. Dito isto, queremos pedir a todos os grupos que, por respecto á vítima, teñamos un pleno no que cada un respecte as súas intervencións, que non haxa interrupcións, que se trate con respecto, cada un manifesta as súas opinións. Digo, por respecto á vítima, que é a máxima perjudicada de todos estes feitos acaecidos e que estamos tendo agora mesmo no Concello. Tamén quero dicir que no noso grupo, nun primeiro momento, cando pasaron os feitos, hai que facer autocrítica, porque tivemos o señor alcalde tanto na prensa, o sea, nas súas manifestacións nas televisións, como as manifestacións na prensa das concelleiras do PSOE recoñeceron por feitos de que houve un acoso sexual. Sin embargo, aquelo foi mal xestionado, tanto como recoñecen eles mesmos, tanto polo alcalde como polas concelleiras coñecedoras do caso. Quero dicir con isto que facer unha pequena reflexión antes de entrar en valoración de cada partido, sobre todas as manifestacións, todo o movimento feminista, todo o que aprobamos aquí por unanimidade, sucedeu un feito no noso concello, a nosa casa, e non se xestionou como se debería haber xestionado. E hoxe estamos aquí por aqueles feitos. Xa digo, non están en maus da xusticia, porque de momento, a día de hoxe non temos información de que isto se puxera en maus da xusticia, nada máis que no conhecemento do Partido Socialista neste caso, pero sí que tanto as concelleiras do Partido Socialista como o propio alcalde, xa digo, medios de prensa recoñecen que sí houve ese abuso sexual. Pola outra banda, a quen se dirixe, quen supostamente foi o protagonista deses feitos, era un concelleiro con delegación de área de goberno. Esa persoa todavía non se manifestou, non se sabe qual é o seu posicionamento, non se defendeu. Polo tanto, estamos ante unha indefensión tanto da vítima como do propio alcalde, que neste caso, a raíz daqueles acontecementos, tamén se acusou estes días dun caso de acoso laboral contra esa persoa que sufriu o abuso sexual. Polo tanto, hai dúas partes. Unha é o estado no que se encontra a vítima, o
ou non sabemos en que posición se encontra a persoa que causou aquel suposto abuso sexual, e por outra banda está a presunción de inocencia da que goza o señor alcalde por non estar estes feitos na xusticia e, polo tanto, estamos nun estado de dereito e hai unha presunción de inocencia. Dito isto, volvo a repetir, o Partido Socialista, que o grupo de goberno ten que facer autocrítica, pero todo, porque volvo a incidir no tema. Cando sucederon os feitos que nos traen hoxe aquí, creo que fai un ano e medio, creo que foi no verano, o 2024, se manifestaron todas as partes, non se tratou aquelo como se debía haber tratado. Con todos os manifestos que facemos prol contra a violencia machista e todas as declaracións institucionais. Hai unha contradición que sí que non sabemos se non se nos respondeu na xunta de portavoces que manifestan as concelleiras do PSOE que din que daquelas o señor alcalde ameazou nas concesadas, por eso encubriron o tema. Eso queremos se o señor alcalde nos responde se eso é certo ou non é certo, porque noutras manifestacións para o señor alcalde dice que en aquel momento creo que mellor que o concelleiro protagonista do caso dimitira el mesmo para que non pudese conservar a acta de concelleiro. Sen embargo, estaba disposto, presuntamente, si non o nega, pues, entonces non, a cesar a esas concelleiras e podían conservar tamén a acta de concelleiro. Entonces, aí hai unha pequena contradición, sempre e cando sexa verdade o de que ameazou con cesadas, porque elas manifestan eso na prensa, no comunicado que sacaron despois de ter a reunión no PSOE, a que fan todas estas afirmacións. Sí, o caso e todavía. Bueno, pois, máis ou menos, eso é o que tratamos de explicar, non sei se nos entende, o máis claramente posible. Xa digo, nesas manifestacións son moi duras as concelleiras co señor alcalde, si, vemos que tamén non hai ninguna autocrítica nesas manifestacións. Supoño que hoxe a farán. E hoxe tamén nos dirán se estes feitos se van a poñer en coñecemento da xusticia ou non, porque senón isto queda todo dentro dun partido, simplemente se piden unhas cabezas para a sensación que vai a quedar na rúa, porque nós estamos aquí e coñecémonos, bueno, por o noso traballo institucional como representantes do povo. Pero temos máis información que pode ter a xente que está na rúa. Pero a xente que está na rúa, que anda as súas cousas, simplemente se informa pola prensa ou por outro tipo de redes sociais, a esa xente pode quedar a sensación de que a persoa causante ou as persoas causantes dos feitos graves que estamos hoxe aquí a falar deles, pois ao final quedan á parte e o importante era pois que haxe un cambio de alcalde ou que alguén dimita. Esa é a sensación que pode quedar na rúa se isto non se pon en coñecemento da xusticia. Moitas gracias por o voto e medio. Sabe que o flexibilidade corresponde de palabra ao Centro Democrático. E repito a todas e a todos o público asistente. A nosa organización política, desde que se trataron os últimos acontecementos neste Concello, tuvo unha posición, digamos, clara e rotunda. Xa no noso primeiro comunicado lamentábamos profundamente que o noso Concello fose noticia a nivel nacional polos incumprimentos do señor Valcárcel nun caso de presunto acoso sexual. Pedimos que se deran todas as explicacións á cidadanía de Barbadás, que é a quen nos debemos e manifestamos
hoxe, e iso fixemos de inicio, o noso apoio e solidaridade a todas as mulleres víctimas de violencia machista. Con posterioridade, na data do 8 de decembro, registramos un escrito na institución o que solicitábamos a dimisión do señor Valcárcel, a súa renuncia e que fixera entrega da súa acta de concelleiro. Así o manifestamos tamén na xunta de portavoces da semana pasada. É evidente que o señor Valcárcel intentou ocultar a denuncia por acoso sexual contra unha das súas por aquel entón concelleira, para que aquello non se callera. Al final quedou todo, señor Valcárcel. Miren, mesmo hasta lle agradeceu os servizos prestados ao concelleiro que dimitiu alá polo verán do 24. E ata non hai nada, ou se non sei, aínda era militante do PSOE, polo tanto vostede nada fixo, máis que dimitira, nada máis. Barbadar non se merece ter un alcalde como o señor Valcárcel, con esa actitude encubridora e que culpabiliza a concelleira. É gravísimo que se atente contra a dignidade dunha muller electa democráticamente pola veciñanza deste concello. O resto, ainda sendo importante, é secundario, ainda que supoña, como os feitos así se demostran, un abuso de poder pola súa parte, señor Valcárcel. O posicionamento adoptado por señor Valcárcel supuxo unha arbitraxe ás mulleres deste concello que o BNG non pode nin vai permitir. Barbadas non se merece un alcalde. Esa agora xa está unha suposta venganza socialista que non explica de xeito oportuno e que sementa máis e máis dúbidas nas súas declaracións públicas. Continúo co relatos últimos. Na xunta de portavoces, unha vez visto que as 5 concelleras socialistas continuarían baixo as siglas do PSOE, pero cesaban as súas competencias delegadas de goberno na súa xestión municipal, o BNG puxo de manifesto a partir do día seguinte que podían contar por nosos votos para articular unha moción de censura liderada por unha de vostedes, por unha das 5 concelleiras socialistas que las destinaran, e que contarían cos votos do BNG para articular ese goberno, para dar unha alternativa a esta crisis que levará este concello o que está a ir río abaixo nun día de riada, porque é no camiño que levamos con esta a xestión que vostedes pretenden facer. E iso sabe no desde a nosa boca desde aquel día 19. Chegamos a túa situación, señor Valcárcel, para permanecer no poder, quere permanecer no poder a calquera precio por riba dos intereses da ciudadanía. Articula unha nova xunta de goberno co señor Morgado e o señor Rei. Mire, se de inicio pedíamos a dimisión do señor Valcárcel, hoxe o BNG pide a dimisión dos tres, porque vostede van levar ao concello a cuento de nunca máis. É dicir, o que antes podían mal xestionar 7, 8 persoas co Concello de Democracia, que van gestionalo vostedes os tres. Cando miro as delegacións de área do que pretende a nova xunta de goberno, bueno, eu non sei, é un despropósito absoluto. Bueno, decir que cabería preguntarse, aquí tamén cabería preguntarse cuál vai ser a actitud do Partido Popular, de que lado van a estar agora, señoras e señores do Partido Popular. Van a estar de perfil, se van por de lado, van a estar en contra das forzas progresistas, van a estar de mao do señor Valcárcel e do seu novo equipo, en que posición se van a situar? Veremos no futuro. Esperemos que a favor dos intereses da ciudadanía, como fixo o BNG con este posicionamento. Bueno, e depois está tamén a renuncia do señor Jácome, que vende a renunciar a súa escara na elección. Eso, nós non temos boliñas máximas, pero eso tamén nos podría dar a pensar dos 11 concelleiros que ten, pode haber un movimento tamén de Barbadas Canarí, non temos boliñas máxicas, non vou entrar en eso. Mire, señor Valcárcel e compañía, vostede foi elixido polas listas do PSOE, pero vostede hoxe é un tránfuga do PSOE. Vale, mira, hai un dito neste país que di que, mira, cando non te queren nunha festa, nunha casa, hai un dito popular que di bebe vai. Bebe vai. Iso que hai que facer cando non nos queren nunha casa. Eu estou aquí, no día que non me queran, es que me voy. Vou pola puerta e me voy. Que non me agarro a nada. Es que, bueno, é un absurdo. Vostedes representan cos seus dous compañeiros, vostedes representan cos seus dous compañeiros de Travesía, un futuro goberno ilexítimo. Porque vostede foi elexido nunha candidatura por votos do PSOE e hoxe vostede non representa a nada ni a ninguén.
Nada fan nin van facer ata maio do 27. Teñen uns orzamentos que aprobaron recentemente para o 2025, que xa hai informes de intervención que van ser prorrogados para o 26. Por lo tanto, esos orzamentos prorrogarás tamén para o 27, porque non teñen posibilidades de aprobar nada en pleno, a non ser que trasladen todo o que poda a xunta de goberno, que se o fará, se queren aprobar algo. Porque aquí van a ter moi complicado. É imposible que podan facer nada. Vostedes non van, o Concello non vai funcionar nada. Non vai funcionar. O día 23, pronto, a 1:30 da tarde, está fechado. Cuando o horario de 8:30 a 2:30. É dicir, cuando xa nin siquiera en horario laboral temos as portas abertas, que se pode esperar do futuro? Non sei, é un despropósito. Mire, se o dixen de inicio, este é un dos plenos de maior trascendencia. Miren, o señor Freire pasou a historia polas súas corruptelas urbanísticas na que se lucraron 4 ou 5 listos durante eses 28 anos do goberno desta xente, do Partido Popular, donde había aquelas 300.000 grúas e os terrenos de Carrefour, acórdanse daquel? E de todos esos maletís e de todo eses lucros daquela xente, acórdanse? Bueno, pues, aquela xente pasou, señor Freire e compañía, que tiña constructores no equipo de goberno, encargados da serie de urbanismo, etc., pasou a historia por eso. Por lucrarse individualmente, por enriquecerse do poder que ostentaba neste concello. Dilio, hoxe vostede representa o peor da política. Vostede pasará por ser un machista, un retrógrado. Amarras o sillón, o resto como que lle dá igual. Mire, que a súa actitude vostede fai que a cidadanía cada vez que se afasta máis da política, cando nos queixamos de que a cidadanía afastase da política por este tipo de comportamentos. E ese presupón o resurdimento de forzas políticas no Estado como a do Partido Popular ou a de Vox. Por ese desleixo da actividade política. Mire, se me permite facer un símil da política estatal. Os 3 señores que hoxe ostentan esa mesa ao lado do funcionario podrían ser o señor Santos Cerdán de Barbadás, o señor Ábalos de Barbadás e o señor Coldo, o conseguidor de Barbadás. Ustedes márquense xa, busquen ustedes a ovella que a súa parella, non lla vou facer eu. Pero ese podía ser un plantexamento. Por eso reitero a nosa solicitud de dimisión dos 3. Miren, señores, o noso equipo de goberno son os que nos ocupan da ocultación, da corrupción, mire, estas cosas o Partido Popular non ten coste. Mire, a corrupción, a ocultación, non lle ten coste. Vale, remato. Non lle ten coste, digo que pase en Algeciras, digo que pase en Valencia, digo que pase en Ponferrada, non le tiene coste, porque o seu electorado sabe que les están para o que están. Vale, para o lugar, para verificar as súas empresas amigas. Por demais, as demás son as políticas que non están coste. Muchas gracias. Tenga palabra, por favor, doña Rosa. ¿Quién é a vocera do Partido Socialista? Ten 20 amplíe o tempo de intervención, 3 minutos máis. Bos días a todas e a todos. Ao público asistente. Unha e 1000 veces estaremos do lado das vítimas, do lado desta vítima, do lado das mulleres que dan o paso, porque é moi difícil dar este paso. Sabémolo algunhas de nós por experiencia. Unha e 1000 veces as 5 concelleiras estaremos do lado da igualdade, do lado dos principios universais e esenciais, do respeto á dignidade, dos dereitos fundamentais, dos valores democráticos, tolerancia, cero contra o acoso. Unha e 1000 veces estaremos donde estamos, donde decidimos estar, polas nosas nais, polas nosas fillas, polas nosas irmáns, polas nosas cuñadas e por todas as persoas que creen na causa da igualdade. Como non podía ser menos, e nós, sendo socialistas, tiñamos que dar este paso. Neste caso, houve unha posible vulneración do principio básico de seguridade. A vítima sentiuse vulnerable. Non se tomaron as medidas e a intervención directa
co presunto acosador demorouse, segundo a propia vítima, no tempo. Moitas persoas pregúntanos por que non tomamos nos medidas sabedoras do que ocurría, porque nós respetamos o tempo da vítima, os tempos da vítima. Sí que se puxeron en coñecemento do señor alcalde esta situación, como xa así o fixemos saber nos comunicados de prensa e nas nosas sucesivas declaracións, sí se puxeron en coñecemento, tomaron unhas medidas que se quedaron curtas, e iso que non decide é a vítima. Se a vítima decide que non se tomaron as medidas adecuadas e se a vítima, ao cabo dunhos días de ocurrir os feitos e de poñer en coñecemento do señor alcalde os feitos, viuse obrigada por a súa saúde mental, psicolóxica, etc., a coller unha baixa desde o 14 de agosto ao 22 de xaneiro, pois eses son os tempos da vítima. E non quedou satisfeita coa solución que se lle deu, que o presunto acosador foi, como decía o voceiro do BNG, casi louvado na súa despedida. Iso pasou. E a vítima foi acumulando, ata que un día pois pasa o que ten que pasar. E o que ten que pasar, vou poñer nun audio para que sepan cal foi o detonante porque a vítima tomou a súa decisión. Era unha tecnoloxía. Isto foi o que ocurriu e foi o detonante. A propia vítima se o recoñece e a propia vítima lle fixo saber ao señor alcalde o día 13 de decembro. A partir de aí desencadenáronse todos os feitos e a partir de aí iniciouse un proceso de protección da vítima e de comprensión da vítima e a partir de aí 5 nais de familia, conselleiras socialistas, demos un paso que para nós era non había outra opción, había que dar ese paso. E fixémolo non porque un día nos levantáramos e nos deran unha pedrada na cabeza, non. Fixémolo porque tiñamos que dar ese paso. E tiñamos que apoiar a nosa compañeira e tiñamos que salir na súa defensa e por eso estamos aquí e por eso tomamos a decisión, porque máis importante é apoiar a unha víctima ou a calquera muller que se atope nunha situación de indefensión e de vulnerabilidade que calquera cargo político ou calquera interese de outro tipo, porque se tenen dito moitas cousas de nós, tense nos atacado de moitas formas e nós simplemente somos 5 nais de familia socialistas. O que está deixando en evidencia toda esta situación é que estamos vivindo unha crise de valores que afecta a credibilidade das institucións. Moita xente dice, entonces estas conselleiras por que non falaron? Por que o alcalde non actuou? Cada un que responda. Eu penso que estou respondendo a moitas das dúbidas que se nos plantexaron e que era este o momento. O momento non é andar de rodaje por os platós de televisión, nin o momento é aproveitar a primeira alcachofa que che poñen para facer declaracións. O momento é aquí, porque nós somos conselleiras do Partido Socialista elexidas por os cidadáns. Non estamos dispostas, por suposto, a blanquear o acoso. Non estamos dispostas. Despois tamén se falaba, isto quero aclaralo de parte da víctima, de un presunto caso de acoso laboral. En ningún momento a vítima falou de acoso laboral. A vítima fala sempre de presuntas coaccións e trato intimidatorio. Eso é do que falaron. Continuar dicindo que estas 5 conselleiras nais de familia actuamos con coherencia, con dignidade e con valentía. Non podíamos participar nun goberno hipócrita. Non quixemos agardar a ser cesadas porque se traicionaron os valores que nós defendemos. Non quixemos ser cómplices dunha situación indefendible. Lembrar que respetamos a maioría do Grupo Socialista, que representamos, a maioría do Grupo Socialista. Somos 5 conselleiras de 7. Representamos o voto socialista en Barbadás. Deixamos o goberno municipal por moitas razóns, e unha delas é por defender os valores universais que antes mencionei.
E outra razón é por interese xeral de Barbadás. É por dignidade, sí, por dignidade. Non era digno seguir un goberno liderado que traicionou os principios que representamos. Existe unha ausencia de credibilidade e de autoridade moral por parte do señor alcalde e das persoas que agora mesmo o acompañan. Porque, como dixen antes, nós non imos blanquear o acoso. Non era responsable perpetuar unha situación que bloqueaba a acción política. Era necesario dar un paso adiante e nós démolo. E si, efectivamente, tense falado, e nós temos dito en diferentes declaracións, declaracións fixemos ben poucas, non entramos nesa guerra mediática, por decirlo de alguna maneira. E si se nos advertiu a prácticamente todos os membros do goberno que non se podía dicir nada, que iso era un segredo e que de non ser de falar se nos sabía. E despois, por suposto, houve frases desafortunadas contra a víctima, falando de que iba a vivir, cuestións moi dolorosas, cuestións irrespetuosas, e isto do que fala a víctima na súa denuncia, das coaccións e do presunto trato intimidatorio. A vítima sufriu sucesivos episodios persoais traumáticos, momentos laborais complicados, e non foi capaz nin anímica nin psicolóxicamente naquel momento de dar o paso. Como dixen antes, o desencadenante, o detonante, foi o comunicado que o señor alcalde asinou xunto con outros alcaldes e alcaldesas desta provincia. Este é o comunicado que foi o detonante. A vítima non quiso aguantar máis e deu paso. E nos acompañámola cando a vítima non lo pediu, porque nos pide sempre respetar os seus tempos. E a vítima tamén anuncia que en breve tomará decisións sobre a presentación dunha denuncia judicial, evidentemente. Ese é o caso. Por suposto, exiximos a dimisión do alcalde. Non se pode gobernar dende a hipocresía. Muchas gracias. Venga, palabra vocero, por favor. Buenos días a todos por acompañarnos en este pleno extraordinario. Y el Grupo Municipal del Partido Popular comparece hoy en este pleno extraordinario desde la responsabilidad institucional, con la serenidad que exige la gravedad de los hechos conocidos y con el respeto debido a tantas personas implicadas como al conjunto de la ciudadanía de Barbadás. Las informaciones aparecidas en los últimos días sobre una posible situación de acoso laboral dentro de esta institución no son una cuestión menor. No son un rumor político ni un debate partidista. Hablan de derechos fundamentales, de dignidad laboral y de la imagen y el funcionamiento de una administración pública. Por ello queremos empezar dejando clara nuestra primera posición, sin ambigüedades ni rodeos. Desde el Partido Popular mostramos nuestro apoyo, respeto y solidaridad con la persona que ha denunciado sentirse acosada. Cualquier trabajador o trabajadora que afirma haber sufrido una situación de acoso merece ser escuchada, protegida y tratada con el máximo respeto. Denunciar no es fácil. Hacerlo frente a una institución y frente a un cargo público conlleva una enorme carga personal y profesional. Y una democracia madura no puede tribalizar ni minimizar este tipo de denuncias. Defender a las personas que denuncian no es esconder a nadie. Es defender un principio básico que ningún entorno laboral, y menos aún una administración pública, puede permitir situaciones de intimidación, presión o menosprecio. Ese es un compromiso ético que debe de estar por encima de las siglas y estrategias. Dicho esto, y precisamente porque creemos en el Estado de Derecho, afirmamos con la misma rotundidad que la presunción de inocencia es un pilar irrenunciable de nuestra democracia. Nadie puede ser declarado culpable sin una investigación rigurosa y sin una resolución firme de los órganos competentes.
No creemos en los linchamientos mediáticos ni en los juicios paralelos. No creemos en utilizar situaciones graves para obtener una ventaja política. Y no creemos en este pleno para sustituir ni a los juzgados ni a las instituciones correspondientes. Ambas posiciones son compatibles y necesarias. Proteger y respetar a quien denuncia y garantizar los derechos de quien es señalado. Solo desde ese equilibrio se puede actuar con justicia, con responsabilidad y con credibilidad institucional. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular entendemos que este asunto debe esclarecerse con transparencia, colaboración y respeto, facilitando toda la información requerida por las instancias competentes y evitando cualquier actuación que pueda dañar la confianza de la ciudadanía en su concello. Pero este pleno no puede quedarse únicamente en una declaración de principios. También debemos de hablar de política, de gestión y de futuro. Queremos dejar muy claro cuál va a ser nuestra actitud a partir de ahora. El Partido Popular seguirá en la oposición, porque así lo decidieron los vecinos de Barbadás. Pero no ejerceremos una oposición destructiva, ni irresponsable, ni basada en el bloqueo sistemático. Muy al contrario, apoyaremos todas aquellas decisiones del Gobierno municipal que sean buenas para la ciudadanía, todas aquellas propuestas que mejoren los servicios públicos, que aporten estabilidad, que favorezcan el bienestar social y el desarrollo de Barbadás. Contará con nuestros votos y saldrán adelante gracias a ellos. Lo decimos con claridad, para que no haya dudas ni malas interpretaciones. El Grupo Municipal del Partido Popular de Barbadás tiene autonomía en el ejercicio de sus responsabilidades políticas, ejerciendo los concejales sus funciones sin mandato imperativo y con plena autonomía conjunta. Ahora bien, ese apoyo no es un cheque en blanco, que quede muy claro, no es un cheque en blanco. Seguiremos ejerciendo con firmeza nuestra labor de control, de fiscalización y exigencia. Seremos una oposición determinante, porque cuando las decisiones sean buenas para nuestros vecinos, saldrán adelante con nuestros votos, y cuando no lo sean, nos tendrán enfrente con toda la firmeza política y democrática. Este concello no es patrimonio de ningún cargo y ni de ningún gobierno. Pertenece a los vecinos de Barbadás y a ellos nos debemos. Y quien no esté a la altura de esta responsabilidad política o institucional deberá asumir las consecuencias por acción o por omisión. Barbadás necesita instituciones limpias, respeto a las personas y gobiernos sometidos a control democrático. Y mientras este grupo esté aquí, eso va a exigir con firmeza, con valentía y sin miedo ninguno. Porque la dignidad de un grupo no se negocia, la democracia no se administra a conveniencia y la responsabilidad política no se elude. En la segunda intervención seguiré el Partido Popular. Gracias, señor alcalde. Moitas grazas, doña Chelo. Pois ben, eu vou facer un relatorio relativamente extenso, pero creo que minucioso e contundente. Mire, o comentario, a denuncia ou a noticia sobre o suposto ou presunto acoso sexual, e digo presunto porque non hai denuncia, chega a través, non directamente a través da víctima. Hai dúas persoas interpostas, dúas, dona Ana Peleteiro e dona Victoria Morenza. As dúas acheganse a min, perdón, dona Victoria Morenza é a que se achega a min para relatarme os feitos. E a primeira en ter coñecemento foi dona Ana Peleteiro, que polo visto tamén foi presuntamente acosada. Esta dirixiuse a tenente alcalde, que foi quen me comunicou a min. Eu reunime coa vítima e coa ex-tenente alcalde, e puiden ver as mensaxes que levaron a esa situación. Vinos. Posteriormente, evidentemente, quedo en shock, porque é unha sorpresa para min, moi grande, moi grande. Eu reunime coa vítima e coa ex-tenente alcalde e puiden ver as mensaxes, como antes dixen, que levaron a esa situación. Posteriormente, teño unha nova reunión coa vítima e coa ex-concellera de Cultura, entendéndome de que ao parecer ela tamén sufriu esa situación, o que entendín antes. E despois duns días de estar en shock e tras comentar o asunto con outras persoas do Partido Socialista, alleas ao goberno, digo así, a quenes lles pido opinión e consello. E posteriormente, despois dun tempo, é certo que se tardou un tempo en poder reunirme con el, porque
esa persoa tiña outras actividades, estaba incluso fora da provincia, ou así me trasladou. Unha vez que consigo reunirme con el, pido a súa dimisión, pido a dimisión do suposto acosador. E o 19 de agosto presento o escrito de dimisión por rexistro, habéndome confirmado uns días antes a súa intención. E quero remarcar varias cuestións. Pido e consigo a súa dimisión sin que houbera ningunha advertencia polos medios de comunicación, é dicir, a min chégame directamente polas concelleiras. Non teño ningunha alerta dos medios de comunicación como ocurriu noutros casos en Galicia, dentro do PSDG. Cousa que non ocurriu noutros casos, como ben todos saben. Actuaron despois de transcurrir, noutros casos actuouse despois de transcurrir 3 meses desde que houbo coñecemento dos feitos e cando saltou nos medios de comunicación. E haberá tamén, como me preguntaron no meu expartido, por que non foi cesado. Pois ben, o cese supón que o concelleiro sigue conservando a súa acta, podendo acceder a todos os departamentos do Concello, a ter toda a información municipal, a acudir aos plenos, polo que non existiría unha protección efectiva da víctima. Acta é del, e polo tanto pode facer con ela o que estime conveniente, seguir de concelleiro ou non. Iso é unha decisión persoal. A dimisión, polo tanto, supón a desaparición da vida política do citado concelleiro. E tamén haberá quen se pregunte o motivo polo que non trasladei ao partido. Pois ben, a pesares do que digan os cargos orgánicos deste Partido Socialista en Ourense, o concelleiro nunca foi militante do Partido Socialista, e así mo confirmou dona Vitoria Morenza no seu día. Ese señor solicitou a súa alta no partido, pero non se formalizou, non pagou ningunha cota do partido. Así, insisto, mo trasladou a señora extenente alcalde. Polo tanto, non é militante do partido. Dito eso, no organigrama do Partido Socialista, as relacións co partido non corresponden ao secretario xeral, ademais, neste caso, ao alcalde. Corresponden a outro cargo, non a Secretaría Xeral. Dito todo o anterior, quero remarcar que resulta chamativo a coincidencia entre a aparición de varios casos de acoso na mesma semana en Galicia, en os que os acusados son cargos que asinaron os mismos manifestos. Todos eles e todas elas pertencen a un colectivo que firmou un mismo manifesto. Semella que é unha cuestión de revancha orgánica. Miren, eu voulles convidar a unha reflexión a todos vostedes. Onte en Monforte houve un pleno presidido por un presunto acusador sexual. Quen o presidía contaba co apoio do Grupo Municipal Socialista. E reitero, apoio do Grupo Municipal Socialista. É dicir, os concelleiros e concelleiras socialistas de Monforte de Lemos non se lles pediu que abandonaran o seu cargo nin a súa acta e apoian a un presunto acosador sexual. E remarco, sexual. Dirixentes do Partido Socialista en Ourense aquí presentes, que partida, fago esa pregunta seguinte, que partida está a xogar coa veciñanza de Barbadás o Partido Socialista? Cales son as varas de medir da Deputación de Lugo e outro alcalde, o alcalde de Barbadás, estando o primeiro acosado de acoso sexual, que sigue no seu cargo como alcalde co apoio do Grupo Socialista de Monforte de Lemos, non en adscritos, sino no Grupo Socialista de Monforte de Lemos. Miren vostedes, en relación ao acoso, sinalar que o PSOE implantou un protocolo de prevención, abro comillas, un protocolo de prevención e intervención fronte ao acoso sexual por razón de sexo e ou cualquier outra circunstancia persoal ou social, destinado ás persoas traballadoras do citado partido. Data 26 de abril do 2021. No 2023 acordouse de xeito transitorio no Congreso do partido ampliar a aplicación do protocolo de ámbito laboral a todos os ámbitos da organización, no que poidera ser aplicable non só a persoal contratado, sino tamén a militantes e cargos orgánicos. No Congreso celebrado no 2023, inclúese nos estatutos do partido unha disposición transitoria que obriga a actualizar os instrumentos internos fronte ao acoso. Consecuencia desto, o Partido Socialista publica unha versión actualizada contra o acoso sexual en xullo 2025, é dicir, hai 6 meses. Protocolo que non foi comunicado o seu contido por ningunha canle á militancia, nin cargos orgánicos, nin institucionais. De feito, sei positivamente que as diversas áreas en Ourense afectadas por este asunto, por exemplo, igualdade, que teñen relación con estes asuntos, descoñecía hasta hai pouco o seu contido. Falan de falta de dilixencia pola miña parte, cando en aproximadamente 15 días consigo a dimisión do concelleiro.
Falan de encubrimento, cando aos poucos días gran parte da veciñanza deste concello tiña información sobre a materia. Entón, no caso de falar de coaccións, fálase de coaccións. Miren, aos feitos me remito. Se eu houbera solicitado o cese ou ameazado co cese, vostedes creen que despois de falar e despois de ter coñecemento, porque aos poucos días xa sabía que estaba corrido pola rúa, seguiron os seus cargos, verdade que sí? Aquí están presentes. Aquí están presentes todas elas. Todas elas. Non houbo ningún cese, absolutamente ningún cese. E todos sabemos que, evidentemente, alguén tivo que propagar esa noticia ou esa información. Relatar como se produce a miña información, como me entero da denuncia de acoso e cal é a secuencia dos feitos. Ben, pois mire, todo comeza o día 15 de decembro cando don Álvaro Vila, secretario xeral ou secretario provincial do Partido Socialista, me chama ás 20:57 horas da tarde e dime simplemente que hai un caso de acoso, unha denuncia de acoso contra mí. Quedo en shock, quedo sorprendido, pero ben, a partir de aí, que ocorre? Vou camiño de Santiago, a FEGAM, e chámame un xornalista, eu estaba entrando na FEGAM, na xuntanza FEGAM, e non atendín a chamada. Ao cabo dun rato, mandame un WhatsApp, despois de preguntarlle cal é o motivo da chamada ou en que poda axudarme, dime que é un asunto sensible. Chamo, saio da reunión, chamo, e é a través dese medio de comunicación polo que me entero que se trata dun asunto de acoso laboral. De acoso laboral. É dicir, os medios de comunicación tiñan información dese caso antes que a mí. E durante o treito a Santiago chamo de novo a don Álvaro Vila antes de todas estas chamadas para preguntar se me pode facilitar algún tipo de información adicional. Non se me facilita, pero a prensa tiña esa información. E ás 4:30 da tarde o señor Besteiro solicita a miña dimisión cando eu tiño unha reunión ca dirección provincial ás 5:30 da tarde. É dicir, non houbo nin posibilidade de audiencia. De escoitarme. E iso é constatado. Entón, é francamente sorprendente. Vale. Prosigo na próxima intervención. Don Ramón. Don Daniel Rey quere falar por alusións. Gracias, señor alcalde, señores e señoras, veciños e veciñas e visitantes de outros concellos. Basicamente, o que? O micro da gallega. O micro da gallega. Vale, A nor non lo trouxe. Bueno, vin aquí moitos discursos coherentes, tanto das concelleiras do PSDG como do Partido Galego como do Partido Popular, pero como sempre, non podía ser de outro xeito, o BNG ten coherencia cando quere. Pero resulta que vamos a facer unha lembranza. Sí, míreme así, señor Sarín. Porque se supón que todos temos que dimitir cando se produce un suposto caso de acoso, verdad? Pois, volva vostede o ano 2018, cando unha traballadora deste concello denunciouno por acoso laboral. E resulta que vostede non denunciou. Perdón, non dimitiu vostede. Non dimitiu. E despois, 2 anos despois, saliu absolto. Verdad? Se houbera dimitido, que houbera pasado? Pois vostede non é ninguén para dar exemplo e chamarnos, insultarnos desa maneira como corruptos os 3 concelleiros que estamos aquí e agora. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra don Ramón Padrón. Moitas gracias. A ver se me trae o micrófono a mí tamén. Ai, perdón. Bueno, en primeiro lugar, como non é acoso laboral, porque según dixo a portavoz do Partido Socialista, chamoulle coacción e trato intimidatorio. Ben, señor alcalde, vostede non se pode escudar en dicir que xa toda a ciudadanía estaba porque o foron predicando por aí. Vamos a ver. Eu voulle dicir unha cousa, só por o feito no que se cerrou ese tema, vostede xa teria que haber dimitido. Así de claro, porque é un flaco favor, como dixen ao principio, para todas as persoas que sufren eses tratos e todos os manifestos e todo o que aprobamos todos os anos por unanimidade de todos os partidos democráticos. Eso é unha traición a todo o que aprobamos neses manifestos. Bueno, dito isto,
Está claro que Barbadás, agora mesmo, logo deste pleno, xa cada acción de contas queda con tres o alcalde e 2 concelleiros gobernando xa que repartidas as áreas de goberno. O alcalde non dimite, o PSOE acaba de anunciarnos que no momento que a vítima se vexa pois con forzas para presentar esa denuncia, así o vai facer. É a única maneira de que isto se esclarezca todo, incluso o detonante daquela situación pois tamén salga a luz pública e se aclaren os feitos, como acaba de dicir o señor Dani Rei co señor Sarín, e poida salir a solto ou non. Polo tanto, o señor alcalde ten todo o dereito a seguir no seu posto, a Constitución así o di, non dimite, salvo que despois salgan cousas que ao mellor pois o forcen a dimitir. Non hai posibilidade de unha moción de censura, dado que o Partido Popular manifesta que non vai a seguir apoiando a gobernabilidade deste Concello. En este punto queremos dicir a hipocresía do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular. Primeiro, o Bloque. No 2018 estaba eu aquí, señor Sarín. Vostede, mire, parecen os de Vox, Sí, digo yo así. Aquí sentado estaba un señor do Partido Popular concelleiro, un Manuel, non me acordo o apellido, que a vostede aí sentado o sentenciou. Xa nin xuez ni nada. Xa o sentenciou por unha denuncia de acoso laboral. Acórdase. E este señor Ramón Padrón foi o único que o defendeu aquí. Porque defendeu a súa presunción de inocencia. E porque non había probas encima da mesa. Acórdase. E vostede aquí xa estaba no xulgado. E vostede aquí acaba de pedir a dimisión e todo o que acaba de dicir, bueno, porque ese discurso, cuidadito, Eso, bueno, en fin, vostede lémbrase daquilo. O señor Dani Rei non estaba, pero eu estaba aquí, Eu estaba aquí. E máis, a única vez que se puxo en contacto comigo, a 1 da mañá, puxo en contacto comigo o señor Fírbida a darme as gracias por apoio. Dixen, a mí non me dá gracias. Eso defende o calquer demócrata. E mire, de 2 anos despois saliu a sol. Entón, como esas palabras todas que acaba de dicir. O sea, o argumento todo no que vas a dimisión do señor alcalde, sea do señor alcalde, sea a miña ou sea de calquera, eso nin os de Vox. Ou eso, eu non entendo nada. E señores do Partido Popular acaban de pedir a dimisión en Lugo, tanto na Deputación ou no Concello de Lugo como de Monforte. E aquí non a piden. Bueno, eso que acaba de ler todo, dígalle á cidadanía que o escribiron así porque o señor Valcárcel está na Diputación e ao señor Menor falle falta un voto para ter a maioría absoluta é un apoio importante. Dígallo así, se non fora así, se o señor Valcárcel non estuvera na Deputación, vostedes non farían ese discurso, farían outro. Entón non veñan falando de dignidade e de cousas deste estilo. Bueno, eu creo que xa máis ou menos non hai posibilidade de unha moción de censura, polo tanto, o Concello ten que ir adiante, ahora son 3 persoas as que o manexan, nós vamos a estar, como sempre estuvemos na oposición, traballando para o interés de toda a veciñanza, e nada máis, os tempos dirán se isto continúa así ou se non continúa así. Os partidos grandes son os que teñen a vara na mão. Moitas gracias. Moitas grazas, don Ramón. 4 minutos, por favor, na segunda intervención. Creo que é tempo dabondo e que supera amplamente o contemplado no ROF. Don Serafín, creo que lle corresponde a vostede. Sí, pero por mí. Ben, continuo. Decir que nós aquí non estamos falando desas cuestións que realmente lle preocupan a cidadanía de Barbadás. Non estamos falando nin falaremos ao longo deste mandato de cuestións claves para este Concello, como pode ser a concreción dun instituto de ensino secundario que levamos dúcias e dúcias de anos propondo e que non se moveu unha ficha para ter esta infraestructura aquí. O Concello do Pereira adiantounos pola esquerda, pola dereita, pola arriba e pola baixo.
Seguimos en centro de día e non haberá quen se ocupe de vostedes tres de ter a cabeza pensando en esa infraestructura para os nosos maiores porque estarán con outras leas. É dicir, é que é imposible que se ocupen. Como se van a ocupar? Non se ocupaban antes 8, van a ocupar ahora 3, do que non se ocupaban 8. Seguimos sin ter piscinas climatizadas, seguimos sin ter unhas infraestructuras que realmente poñan a Barbadas no mapa. É dicir, nós estamos hoxe falando de outro tipo de cuestións e que realmente estas cuestións que realmente lle preocupan a ciudadanía e nos preocupan a todos e a todos, isto non vai estar no mantel do seu traballo, non vai estar na visión, no punto de mira. Estamos falando efectivamente da indignidade, neste caso, de vostede e dos seus dous cómplices necesarios digamos, desta actitude machista contra esta concelleira. Recoñecemos efectivamente a valentía das 5 concelleiras do PSOE que cos seus feitos e non só coas súas palabras deron o paso para unha denuncia que era unha denuncia dunha situación inaceptable. A portavoz do Partido Socialista vende decir que si dicían algo que accesaba, o portavoz do BNG dixo na anterior que se calaran senón que isto se caía. Más ou menos era algo que estaba no run e que realmente, pois, é unha evidencia que foi así. Este portavoz traía algunha cuestión vinculada tamén a algúns temas que xa dixo o portavoz do Partido Popular, o señor Manuel, da constitución dos novos grupos políticos, que hai que tamén darlle forma, a composición das comisións informativas, o nomeamento dos órganos colexiados de quen van ser os digamos, os encargados de cumplir esas cuestións e que realmente hoxe aínda non están no taboleiro e que hai que tamén traer a aprobación e, polo menos, informar sobre estas cuestións. Bueno, ao respecto das cuestións tamén que se manifestaron aquí con respecto a miña persoa, no meu caso foi un caso dunha denuncia laboral, non é unha denuncia de acoso sexual como o caso que nos ocupa. En primeiro lugar, as explicacións dadas hoxe aquí non disiparon as dúbidas. Hai preguntas que seguen sen respostas, datas pouco claras, responsabilidades diluídas e decisións que non foron suficientemente xustificadas. Cando falamos de feitos graves que afectan ao Concello, a ambigüedade non é aceptable. Este pleno debe servir para recuperar a confianza da veciñanza. Pero a confianza non se recupera con palabras, recupérase con feitos, con transparencia, e iso a día de hoxe sigue pendente. Desde o BNG insistimos nunha idea fundamental. As institucións non están ao servizo de quen goberna, están ao servizo da ciudadanía. Cando se toman decisións sen informar, cando se retrasa a comunicación de feitos relevantes ou se actúa sen explicar con claridade os motivos, estáse debilitando a democracia. E iso ven, xo dixo na segunda intervención, ven a que determinadas forzas retrógradas neofascistas, véxase Vox, ou que pode ser tamén os comportamentos do Partido Popular, ou medre que poden ter estas organizacións no Estado español. Por eso, consideramos imprescindible que a partir de agora se adote medidas concretas. Primeiro, que a documentación relacionada cos feitos sexa posta a disposición dos grupos municipais. Segundo, que se garantan mecanismos reais de control e transparencia para unha situación que así non se repita. E terceiro, que se asuman responsabilidades políticas que correspondan sen escudos nin evasivas. Queremos deixar claro que o BNG non busca confrontación gratuita nin desgaste persoal, tampouco vai mirar para outro lado. A lealdade institucional exixe nos dicir a día de hoxe o que non funcionou é reclamar que se fagan as cousas ben. Remato, Barbadas merece un Concello a altura, un goberno que informe, que dé a cara e que respete a veciñanza. Ese é o compromiso do Bloque Nacionalista Galego hoxe sempre. Por eso solicitamos no seu día a súa dimisión e hoxe reiteramos a dimisión dos tres. E por eso puxemos sobre a mesa a posibilidade dunha moción de censura cos votos nacionalistas, apoiándoa. Vimos seguir vixiantes, exixentes e propositivos porque a confianza na política local construíse día a día con honestidade e responsabilidade. Grazas, nada máis. Moitas grazas a vostede. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. 4 minutos. Moitas grazas. Vamos repasar a cronoloxía que nos solicitan tanto a ciudadanía como os grupos políticos, como o propio público. O 1 de agosto, como ben xa recordamos e ben coñecemos todos, a través da comunicación que me fixera o día anterior Ana Peleteiro, comunico yo ao alcalde esta situación de presunto acoso sexual. Avisamos a vítima que se reúne connosco, estamos os tres reunidos e analizamos evidentemente esa información contida nesas mensaxes que recibiu a vítima. A partir de aí había que tomar medidas. Esas medidas non se tomaron.
ao día seguinte exponse a víctima a presencia, a compartir unha fotografía co presunto acosador na presentación dun equipo de fútbol feminino. Aparece a vulnerabilidade outra vez. A vítima ten que estar nunha fotografía ao lado do presunto acosador. O día anterior habíao comunicado ao alcalde. Entonces, si están todos presentes nesa presentación, era o momento idóneo. Pero non só eso, senón creo lembrar que ese día o alcalde foi comer á feira co presunto acosador. Era outra oportunidade para falar co acosador. Despois cando xa o 14 de agosto a vítima causa baixa, entra nunha baixa psicolóxica ata o 22 de xaneiro. O 11 de setembro enviáronselle audios á vítima. O 1 de outubro volveuse chamar á vítima por parte da alcaldía. O 31 de outubro, todo isto de 2024, lembráronselle as súas obrigas de que tiña que acudir ao pleno. Bueno, xa as outras datas son o 12 de decembro, na que saiu o comunicado ao alcalde, e o 15 de decembro, que é cando a vítima presenta a denuncia. En ningún momento, volvo a repetir, por si queda algunha dúbida, non se fala de acoso laboral por parte do alcalde. Fálase de coaccións e trato intimidatorio. E volvo a repetir, por si non queda claro, que si existiu esa amenaza de cese a todos os membros do goberno, que advertíndoselle que se falaba deste asunto, si se aireaba, que se cesaba nas súas funcións. Evidentemente, si se espallou a noticia entre a cidadanía, non foi por parte dos membros do grupo de goberno, creo entender. Evidentemente, había outras mulleres que sufriron este mesmo patrón de acoso por parte da mesma persoa, con mensaxes irrespetuosos e inadmisibles. Respecto ás declaracións que acaba de facer agora mesmo, as afirmacións que fixo agora mesmo o señor alcalde, respecto de que Ana Peleteiro era unha das acosadas, ela mesma me fai saber que iso pertence á súa vida privada e que lle exixe que pida desculpas por facer públicas cuestións que pertenecen ao seu ámbito privado. Na intervención do Partido Popular quedou clarísimo, quedounos claro, señora Consuelo Obispo, que existe un pacto encuberto. Vostede mesmo o dixo. Vai facilitar a gobernabilidade porque aquí estáse falando de outras cuestións, Deputación, Concello de Ourense, aquí hai moitos personaxes entrecruzados e moitos pactos encubertos aos que se chega en reservados de restaurantes. Isto é un claro transfugismo encuberto, pactos encubertos, transfugismo encuberto, encubrimento do acoso. Pois nada, todas estas afirmacións quedan aquí, neste pleno, quedan evidenciadas, e a cidadanía ten que xulgar. Tampouco vai ser o Grupo Socialista o que vai xulgar ao alcalde, nin o presunto acosador, por suposto, nunca a vítima. O alcalde non pode liderar, e eso sabémolo, non ten a autoridade moral para liderar o Concello de Barbadás. Moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Doña Chelo, por favor. Ten 4 minutos tamén. Algo máis pode haber de tempo. Doña Chelo, ten 4 minutos. Gracias, señor alcalde. No voy a consentir, señora Victoria Morenza, que diga que es un pacto encubierto. Creo que respecto la risa... Doña Chelo, permítame un momentiño. Advertín no principio do pleno que non iba a permitir nin aplausos, nin carcaxadas e que pedín respeto para todas as intervencións. Vostedes xa aplaudiron. Quedan advertidas para a seguinte interpelación. Como volvan a facer algún xesto de séndole, van fora. Puedo continuar.
No me molestan, señor alcalde, de verdad, no me molestan. Eu respeto a súa opinión, sí, pero desde logo, no me molesta. eu advertín desde un primeiro momento desta situación para que non fora máis. Aquí merecen respeto todas as intervencións e, polo tanto, exixo respeto para todo o mundo, pero non aplausos, berros, sonrisas, carcaxadas e similares. Isto en pleno. Gracias, señor alcalde. Sigo diciendo, no es un pacto encubierto. El grupo municipal del Partido Popular aquí en Barbadas tiene plena autonomía, sigo diciéndolo, y en todas las redes, en mis redes personales, hace unos días he comunicado un vídeo donde salía una noticia en la región que por supuestamente era falsa, y en ningún momento hemos pactado el grupo municipal de Barbadas. Quiero que quede muy claro la gobernabilidad de este señor. Sí asumimos la responsabilidad política e institucional el Partido Popular y somos el grupo mayoritario en la oposición. Quiero que quede muy claro que no hay un pacto encubierto. Lo que el señor Valcárcel haya negociado en la Diputación es otra administración. Ahora mismo lo que nos lleva al Partido Municipal Barbadas es aquí, los vecinos, y que la ciudadanía ha puesto a 6 concejales del Partido Popular para defender los intereses de la ciudadanía. Que quede muy claro que no hay un pacto encubierto y no lo voy a consentir. Y seguiré diciendo lo mismo. El Partido Popular de Barbadas ha trabajado durante estos 2 años y pico para llevar y con los votos de nuestro partido ver lo que era mejor para los vecinos de Barbadas, dar esa gobernabilidad que era en minoría, que eran 7 concejales del Partido Socialista, y lo va a seguir haciendo. Quiero que quede muy claro, y en ningún momento yo he pactado en nombre como portavoz del Partido Municipal de Barbadas nada con el señor Valcárcel. Lo que sí, a partir de ahora, asumimos la responsabilidad política e institucional. Sigo diciendo que somos el grupo mayoritario en la oposición y estamos abiertos a negociar lo que sea mejor para la ciudadanía de Barbadas. Y no somos un cheque en blanco. Cuando el señor Valcárcel traiga algo que necesite de nuestros votos y veamos que no es adecuado para la ciudadanía de Barbadas, votará en contra. Y no vamos a tener miedo a nada ni a nadie, porque tenemos autonomía el grupo municipal, y ya lo digo así de claro. No vamos a callar ni mirar hacia otro lado. De momento es una denuncia que hay internamente en un partido, y espero que la persona acosada, que tiene todo nuestro apoyo, que vaya desde el principio, como he dicho anteriormente, tiene todo nuestro apoyo la persona acosada. Y en este momento, cuando se presente en los canales oficiales, como es en un juzgado, el Partido Popular volverá a decir a la ciudadanía lo que diremos, o sea, las medidas que tomaremos, pero de momento tenemos que seguir gobernando Barbadas. Tenemos que seguir ayudando a gobernar para que esto continúe. La ciudadanía no tiene culpa de lo que está pasando en este momento en el Concello de Barbadas. Como he bien dicho, no vamos a mirar hacia otro lado. Vamos a ser respetuosos, cautelosos con todas estas noticias, porque ya hemos visto lo que la prensa saca, y los daños colaterales que estamos teniendo el Partido Popular. Nosotros no venimos aquí a esto, venimos a escuchar, a escuchar. Tienen que tomar las medidas legales adecuadas y el Partido Popular actuará. Pero de momento no somos un cheque en blanco, que quede muy claro. Y nada más, seguiremos trabajando como hasta ahora, que las decisiones sean buenas para la ciudadanía. Nuestros votos del Partido Popular, el señor Valcárcel y sus 2 compañeros en este momento de grupo de gobierno, nos tendrán a su lado, pero cuando no, no. Y no tenemos miedo a nadie. Y sigo diciendo que no es un pacto encubierto, y no tengo nada más que decir. Gracias, señor alcalde, y continuaremos con todo esto, porque creo que está empezando. Bueno, esta é a intervención final, polo tanto, neste caso sí que non teño limitación de tempo, pero vou empezar pedíndolle disculpas a dona Ana Pletero, porque ten toda a razón, é así, foi un lapsus, quería decir algunha persoa e foi un lapsus. Mal, sí, pero isto non é un debate tampouco, xa recoñecín mal, e pido disculpas por esa situación. Miren, dona Victoria Morenza fala de audios similares e de posible coaccións. Mire, eu teño todos os audios guardados, todos os whatsapps guardados e todos os correos guardados. Eu teño a virtude ou o defecto de non eliminar nada. Teño todo, absolutamente todo.
vostede, con vostede, con vostede, con vostede, coa víctima, e todos os correos. E tamén hai testigos. Tamén hai testigos. Pero miren, se non lembro mal, desde hai 10 anos que eu estou sendo alcalde daqui de Barbadás, houve 3 denuncias por acoso laboral. 3. Unha foi a súa, foi absolto. Outra foi a de Dona Marga. Outra foi a de Morgade, que iban xuntas. O alcalde sempre estivo ao carón desas persoas. Sempre. Contando co apoio da alcaldía. Nunca, en ningún momento, o alcalde puxo en entredito a súa versión dos feitos e contaron, insisto, con apoio. Miren, remíteme ao comunicado que fixo o señor Morgade ao partido, no grupo de WhatsApp do Partido Socialista hai uns días, cando decidiu seguir no goberno. Aí dixo meridianamente claro que a decisión que se tomou foi unha decisión colexiada. Dixo claramente, e sospeito que se ratifica. Pois miren, eu tiña despachos semanais coas 3 exconcelleras, con 3 das exconcelleras. Luns, martes e venres, con duración aproximadamente de media hora. Outros contactos eran tamén semanais nas xuntas de goberno e nas reunións de todo o equipo de goberno e, por suposto, cando acudía a diversos eventos cas concelleiras e cos concelleiros, por suposto. Ese era o meu contacto, por lo tanto, do acoso laboral, desde o momento, agora xa din que non hai acoso laboral, parece que se rectifica. Pero vou a falar doutra cuestión para que quede en evidencia a confianza que tiña eu en todas estas persoas. O alcalde está en varios grupos de WhatsApp. E digo para que vexan o nivel de confianza. PSDG Barbadás, administradoras, dona Victoria Morenza, dona Marga Pérez e o señor Morgade. Non estou de administrador. Goberno, administradora exclusivamente dona Victoria Morenza. Comunicación Barbadás, administradora dona Victoria Morenza e dona Marga Pérez, ademais dun profesional da comunicación. Grupo operativo, é dicir, un grupo máis reducido de militantes e compañeiros. Administradora dona Victoria Morenza. E aquí quero deixar meridianamente claro unha cuestión. O exconcelleiro foi excluído deste último grupo o día 2 de decembro do ano 25. Poden revisar. Eu non o podía excluir, porque non son administrador do grupo. Foi excluído do grupo o 2 de decembro deste ano. É dicir, hai 28 días exactamente. Poden revisar todas vostedes. Miren, e falan de ameazas vostedes, pero eu creo lembrar que me trasladaron a min o feito de que estiveron reunidas ca vítima nun xantar na que sí amenazounas a todas vostedes de deixar caer o goberno. Trasladóuseme por parte súa. Entón estou sorprendido do que definen vostedes como acoso, como coaccións e similares. Sorprendido. Moi sorprendido. Incluso se plantexaron vostedes non ir, pero foron. Perfecto, evidentemente. Nadie lle reprochou haber ido. Pero sí que se me trasladou o que me dixeron. Entón, hai que deixar estas cosas meridianamente clariñas. Meridianamente clariñas. E como dixen antes, poucos días despois de que ocurriran estes feitos, ou de que tivera coñecemento destes feitos, era Vox Populi por Barbadás. E sabemos, e eu sei, e sabía, evidentemente, o alcalde, miren vostedes, ten oídos e ollos en casi todos os sitios. E, polo tanto, recibe información, e sabe quen conta as cousas, e sabe tamén a quen. Houve algún cese, algunha dimisión? Que eu saiba, non, eu non cesei a nadie, nin amenacei a nadie, con o feito de con que iban a comer ou de que iban a vivir. Creo que están saíndose de mal. Mire, sí. Mire, observo aquí, ademais, que hai moitos cargos orgánicos e institucionais do Partido Socialista nesta sala. Mire, lembrarlle a todos eles que ser socialista non é pertenecer a un clube de amigos ou a unha axencia de colocación para solucionar a súa vida. Persoas que fan da política o seu refuxo profesional. E sospeito tamén que algún alcalde máis tamén ten, o millor, ou que millor dito, que algún alcalde que non teña algunha denuncia por acoso laboral que levante a man. Ser socialista é loitar por certos valores que están en decadencia e expandir entre as sociedades os valores, como fixo o meu falecido cuñado, don José Antonio Somoza Blanco, que por si alguén non mirou os arquivos do partido e de Xuventudes Socialistas, foi un dos fundadores de Xuventudes Socialistas en Ourense. E cando viu no que se convertía ese colectivo, pois marchouse, recuperando posteriormente a militancia.
E dicir tamén que a sogra da miña irmá toda a vida foi militante do Partido Socialista, interventora do Partido Socialista, sendo xa non militante con 80 anos. Vostedes non olviden eso, cando falan do que falan. Cando se convertiu o Partido Socialista ou Xuventude Socialista nunha plataforma de buscarse a vida, pois o meu cuñado marchouse. Ser socialista non é dicirlle a alguén pensas que me vou a fundir contigo? Dito isto, aínda onte, o máximo dirixente socialista galego dixo que nese partido tiñan que facer unha reflexión serea de como actuar nestes casos. Fala como se os asuntos en cuestión lle foran alleos. Pois non, toma ela as decisións. E volvo a repetir, as varas de medir de Barbadás, as varas de medir de Monforte. Os concelleiros e concelleiras do Partido Socialista de Monforte siguen sendo concelleiros e concelleiras do Partido Socialista, non dimitiron, non se despediu a súa adscripción ao grupo de non adscritos, é francamente sorprendente. Por qué? Porque é presidente da Diputación, ou era presidente da Diputación. O peso que ten Monforte, evidentemente, no orgánico, é diferente ao que ten o Concello de Barbadás no orgánico. Miren, entón, háganselo mirar e reflexionen sobre ello. Por favor, pedín silencio e respeto ás intervencións. Senón, vanse fora. É a segunda advertencia. Miren, fago outra reflexión máis. A min ofreceuseme por 2 ocasións ser deputado provincial e declinei para que foran outros compañeiros de Barbadás. E podía ter, a día de hoxe, unha dedicación exclusiva que nunca pensei nela, para que a tiveran outros compañeiros e compañeiras. Para que? Por que razón? Para que puderan exercer as súas delegacións con máis ímpetu, con máis gañas e máis confianza. E miren, quero lembrarlles que neste país conseguíronse grandes avances nos dereitos das mulleres, que foi o Partido Socialista que máis loitou por esas conquistas, e o que máis conquistas logrou e acadou nese eido. E fágome a seguinte pregunta. Alguén do movimento feminista en Galicia pediu a miña dimisión? Penso que non. Mire, estou relendo as notas das súas intervencións. Fala de servizos prestados. Mire, eu sou unha persona cortés e creo que todos vostedes me coñecen. Intento ser educado. E, polo tanto, tal como se lle trasladou a outras persoas cando dimitiron, polas causas que foran, o seu agradecemento tamén o fixen por iso. Unha cousa é falar do agradecemento a nivel político e de traballo, e outra cousa é falar da vida persoal de cada quen. Non o olvidemos. Xa falei da militancia desta persoa, e miren, non é unha cuestión de poder. Se alguén mencionou que é unha cuestión de poder, mire, eu podo asegurar que eu non teño afán de poder e teño a miña vida resolta desde hai moitos anos. Por lo tanto, non é unha cuestión de poder, é unha cuestión basicamente de xestión e de poder seguir traballando para este Concello, porque desde hai uns meses temos concedidos os fondos Next Generation, que supoñen bastante diñeiro, cando aquí este alcalde foi o que apostou por elo e outras persoas do grupo de goberno non apostaron por esas subvencións e por esa axuda dos fondos europeos. Fun eu o que un pouco insistiu e traballou nesta materia. E despois falan tamén de ameazas, falaban antes de ameazas. As concelleiras, agora dimitidas, en todo momento me acompañaron cando foi preciso a todos os actos e reunións de relevancia. Na Deputación, ca Presidencia da Xunta de Galicia, en todos os ámbitos. Eu creo que as imaxes están aí, os feitos están aí. Bueno, teño máis notas. O de chamarnos ou asimilarnos ao señor Santos Cerdán, ao señor Coldo, ao señor Ábalos, francamente, igual vostede se pode atopar cunha denuncia do xulgado. Outra, non o sei ainda. Mire, fala vostede tamén de que o Concello estaba pechado o día 23. Si estaba pechado a 1:30 da tarde. Por que? Porque como noutras institucións e como noutras administracións e como noutras empresas, aquí estaban traballadores e traballadoras deste Concello disfrutando dun pincho de Nadal, dun ágape de Nadal. Vale? Por certo, non pagado polo Concello, así o digo. E como lles dixen antes, teño nota aquí, teño todos os audios, todos os whatsapps, todos os correos. E mire, fala vostede tamén das piscinas climatizadas e do Instituto. Vostede ás veces creo que non escoita o que se di neste pleno o que foi transmitido no seu momento por dona Victoria Morenza. As piscinas climatizadas,
precisan dun espazo para ser ubicadas. E se foran ubicadas no que é a actual ubicación da piscina pública, teríamos que cederlle ou encontrar, atopar, un espazo semellante noutro lugar moi próximo ca mesma superficie para destinar a zona verde. Estivemos, como vostedes ben saben, dona Victoria Morenza, don Dani Rey, a aparelladora municipal e máis eu, reunidos ca directora xeral de urbanismo en Santiago, así non lo trasladou. Entón, facer milagres está na man de Deus para quen crea. Pero para outras cuestións non é posible facer milagres. Mire, falar do instituto tamén. Vostede tamén debe recordar que dona Victoria Morenza, don Dani Rey e máis eu fomos a falar coa delegación coa delegación da Xunta neste ámbito, e Marga, creo que tamén, neste ámbito, e díxosenos que había que ter unha superficie mínima de 10.000 metros cuadrados, unha superficie de dotación pública. Non a temos neste concello. Entón, facer demagoxia barata é moi doado, don Serafín, pero creo que hai que escoitar e ser realistas e pôr os pés no chan. Aquí houbo unhas consecuencias derivadas dunha actuación urbanística que nos levou a esta situación. Punto e final. E se quere, eu convido a que vaya, pídolle unha cita ca Xunta de Galicia, cos responsables de cada área en cuestión, e pode acudir ali, faga as preguntas, acompaño eu. Ou se quere iso, tamén pode ir. Tamén pode ir. Brindolle esa oportunidade para que teña a información de primeira man. Para que teña a información de primeira man. Entón, creo que é sorprendente que diga eso. Mire, fala dona Victoria do 1 de agosto. Sí, pode ser certo que fora o día 1 de agosto, non sei exactamente a data. Pero mire, o 9 de agosto presentou a súa carta de emisión. 19 de agosto. Cousa que xa me había confirmado que iba a facer previamente. Non o fixo, por lo que fora, pero o 19 de agosto tiña presentado a súa carta de emisión. E aquí volvo a reiterar a comparativa con relación ao caso de Monforte. O alcalde sigue sendo alcalde, os concelleros e concelleras siguen estando adscritos ao Partido Socialista, ao Grupo Municipal Socialista, e, sin embargo, é un caso no que o implicado está acusado de acoso sexual, presunto acoso sexual. E yo? En que estou acusado? En que estou acusado? Nunca fun comer a feira, dona Victoria. Quero que se equivoca. E vostedes, que estes dous compañeros sí que teñen ido, eu creo que nunca fun comer a feira. Sí, exactamente. E, bueno, rematei, xa estaba lendo as notas e non teño nada máis que dicir. Moitas grazas pola súa atención. No, nos plenos extraordinarios non se pode facer preguntas. Cando corresponda a dona Rosa pode facelas, e aquí ten persoas para interpelalas incluso en privado, se quere, e brindolle os lugares que correspondan e que precisen o Concello para facelo. Moitas grazas a todos e todas. Feliz ano novo.